O valor da produción do berberecho en Noia é o máis alto dende 2008, acadando os 10 millóns de euros. Sinalou no patrón maior de Noia, Santiago Cruz, minutos despois de dar por rematada unha xornada máis de traballo na loxa de Testal. Sobre levaremos cerca xa de 10 millóns de euros, en kilos sobre 1.700.000 aproximadamente sempre, non? Porque cada día vais incrementando, bueno, ainda falta todo decembro, pois, bueno, febreiro e marzo, aí se vai, bueno, eso depois miraremos sen que non haxa riadas ni nada, pero bueno, está indo moi ben, estamos moi contentos, e ojalá que a vindeira campaña, que hai moita cría, sea como esta. Está indo moi ben, mellor casi imposible, non? Hasta agora colleron os topes, agora, bueno, agora está, hai xente que cae mal e colle medio tope, pero ainda hai quen colle un home un tope, pero de maravilla, os precios bastante bons, ojalá que a vindeira campaña sea como esta. As familias todas que veñen directamente son sobre 1.500 familias que estamos vivindo do recurso do marisqueo. Bueno, a xente está moi contenta. Ademais, a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro aseguraba na primeira semana deste mes que os datos recollidos ata data mostraban como houve un incremento de máis do 78% respecto do valor acadado en 2014. Ahora deixaron un pouquinho, non? Estaban indo moi ben, pero eu penso que ahora a partir do 8 de festivo, 9 de decembro, va a empezar a subir outra vez o berberecho, porque ven o Nadal, fin de ano, e as festas de Reis e todo, vais a incrementar o precio tanto da ameixa como do berberecho. Agárdase un repunte dos prezos nas vindeiras semanas. Os mariscadores deron a coñecer a campaña dende dentro. De momento, algúns xa se ven sin eles, porque xa fai falta moito tempo para collelos. Bueno, agora xa están costando bastante. A veces corres, a veces non, está a cousa se sustiña, tanto de berberecho como da mesa, pero bueno, o momento vai safando ben. O baixamos hoxe ás 7:30, xa 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, casi 4 horas. Sí, a campaña é bastante ben, vai bastante boa, non hai queixa. De momento vanse traendo, pero agora xa costa moito, xa está moi raspadinho. Sí, o ano pasado, si traballei aquí, bueno, foi menos, houve menos cantidad, pero bueno, este ano, verdad, que houve cantidad, berberecho, meixa, bueno, está aparecendo ahora que se empeza a ir ela, non hai queixa, está bastante mellor. O ano pasado xa non houve, o ano pasado xa non collemos os tapos que xa non houve. Pero bueno, podrías dizer que estás contenta coa campaña? Home, de momento sí, pero vai a menos. De momento, home, estou traballando berberecho, a meixa, de momento, bueno, meixa alguna por aí, a ver que pasa, a ver cando podemos traballar ela agora para a Navidad, a ver o que pasa. En canto ao plan de explotación da cofradía de Noia, a directora xeral subliñou que o berberecho destaca especialmente polo volume da súa produción. De feito, destacou que a produción de berberecho a 11 de novembro de 2015, cun total de 49 días, superaba xa os 108% a rexistrada en 2014, con 90 días de venda. Asegurou deste xeito que esta cofradía está a rexistrar os mellores resultados dende 2008. Santiago Cruz reafirma estas declaracións. É certo, é certo. Bueno, este ano tamén é un ano moi bo. Acertamos o ano pasado, en febreiro, deixar a cría, e ora ves os resultados, acompañou o tempo, a toxina non veu, bueno, fabuloso, o mellor imposible, sí. Somos uns privilegiados. Esta evolución positiva se debe, entre outros aspectos, a que a cofradía aplicou unha estrategia de precaución na xestión dos bancos marisqueiros, pechando actividade no mes de febreiro para protexer as poboacións de moluscos bivalvos.